Ola, bo día a todas. Hoxe temos unha clase na que imos preparar o camiño para adentrarnos na literatura medieval, sí? Imos falar do galego na Idade Media e comezaremos co contexto histórico, social e cultural deste período. Particularmente, partiremos do Reino da Galiza na época medieval. Xa temos comentado na aula que, por volta do século V, se produciu un grande cambio derivado da caída do Imperio Romano precisamente aquí, na Galiza. O Reino Suevo da Galiza, como xa temos comentado, foi o primeiro reino cristián de Europa independente do Imperio Romano e, entre outras cousas, o primeiro en acuñar a súa propia moeda. Entón aquí teríamos a baliza inicial, o ponto de partida. Temos claro que a Idade Media vai do século V, coa caída do Imperio Romano, ao século XV, coa caída do Imperio de Bizancio. É dicir, 10 séculos nos que iremos vendo diferentes variacións tanto no social, no económico, no lingüístico, e que son fundamentais para comprendermos a nosa historia actual. Non só a historia da nosa lingua, senón a historia da nosa cultura, a historia da nosa sociedade e, por que non dicilo, do mundo en xeral e particularmente do mundo de Occidente. Con respecto á lingua, non tomaremos como punto de partida o século V, senón que tomaremos como punto de partida os séculos VIII e IX. E diredes, se os primeiros textos galegos que conservamos son do século XII, estamos falando de algúns textos notariais e incluso das primeiras cantigas medievais, das primeiras cantigas trovadorescas, como podemos retrotraernos aquí ao século VIII ou ao século IX? Moi ben, temos, diría que incluso a certeza, podemos afirmar que a historia do galego parte dos séculos VIII e IX, e non daquel momento no que comezamos a ter rexistros escritos. Por que? Certo que non coñecemos particularmente todas e cada unha das características da lingua galega nese momento, pero si temos unhas grandes pistas, que son as seguintes. Nos textos latinos, é dicir, nos textos escritos en latín, nese momento, nos séculos VIII e IX, comezamos a detectar unha grande falta do que poderíamos chamar faltas de ortografía, unha grande presenza do que poderíamos chamar faltas de ortografía. É dicir, os escribas xa non teñen claro como se escribe o latín. Isto demóstranos que para eles se trata xa dunha lingua morta na oralidade, dunha lingua morta no seu quefacer diario, dunha lingua morta nas relacións sociais que se continúa a empregar como código escrito. Só no século XII, a nosa lingua romance pasará a estar presente nos textos, xa digo, tanto instrumentais como literarios, pero xa nos séculos VIII e IX vemos xa características tan claras do afastamento do latín que se escribe na Galiza, da norma latina, da escrita latina, que isto nos leva a pensar que xa nese momento non se falaba en latín no día a día. E se non se falaba en latín do día a día, en que falaba a xente? Pois en galego, na nosa lingua romance, nun estado moi primitivo do galego, con moitísimos latinismos, pero xa sabedes que os cambios lingüísticos se producen sempre paseniño. Temos que decir tamén que no momento en que o galego comeza a desprenderse do latín, se vai reafirmando pouco a pouco unha identidade propia. E é un momento este, o da Idade Media, que será fundamental para a identidade galega. Por qué? Porque durante a Idade Media, principalmente durante a Alta Idade Media, a Galiza será un foco de poder ou un foco dos máis prósperos a todos os niveis da Península Ibérica, pero incluso de Occidente. É dicir, desde o punto de vista económico, desde o punto de vista social, desde o punto de vista religioso, desde o punto de vista político, desde o punto de vista cultural, estes son séculos de esplendor para o pobo galego. Así, podemos caracterizar tamén unha serie de características dentro da dinámica da sociedade feudal en Galiza. E imos ver unha serie de trazos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 trazos, non 7, desculpade, 7 trazos
que caracterizan non só a sociedade galega neste momento, sino a sociedade occidental en xeral. Imos a por eles. Trazo número 1. Neste momento, a economía é fundamentalmente agrícola e mariñeira, é dicir, os traballos do campo, da gandeiría, da agricultura e da pesca son os fundamentais entre a poboación. A pesar disto, na Idade Media, comezan a aparecer actividades que chamaremos burguesas, é dicir, que se producen nos burgos. E é por isto, polo que nestas pequenas cidades, nestas vilas, nestes burgos, se van concentrando artesáns que realizan manufacturas. É dicir, estamos no momento de nacemento do que podríamos chamar unha dinámica que da artesanía nos irá levando co paso dos séculos á industria. É por isto que nos burgos, nas cidades, nas zonas vellas das actuais cidades de Galiza, seguimos conservando rúas que teñen nomes característicos de determinadas profesións, onde se concentraban os artesáns que producían e vendían cada tipo de materias. Así, temos rúas como a Rúa dos Zapateiros, a Rúa das Praterías, é dicir, onde se traballaba a prata, a Rúa da Caldeiraría, a Rúa dos Concheiros, a Rúa dos Cestos, ou, por exemplo, en Pontevedra, a Praza da Leña, que é onde se producía o comercio deste ben. Ou, por acabar xa con isto, a Praza da Ferrería, que ten un nome profundamente evidente. Entón, lembramos unha economía fundamentalmente agrícola e mariñeira, coa aparición de artesáns concentrados nos burgos, nas cidades. Trazo número 2. En canto á organización da sociedade, a súa organización política, a detención do poder, quen ten o poder, estamos falando dunha sociedade estamental, onde é prácticamente imposible mudar de estamento, aínda que sí se pode facer relativamente pola vía religiosa, pola vía do estudo religioso. Entón temos tres estamentos principais. A nobreza, que detenta o poder político, ou boa parte do poder político, e que, entre outras cousas, se dedica ao oficio da guerra, á manutención dos territorios, á manutención da orde social. Por outro lado, teremos a Igrexa. A Igrexa veremos que tamén adquire un grandísimo poder político, pero, en principio, debería dedicarse á administración religiosa, aínda que xa veremos que a Igrexa ostentará poder político e que aplicará as súas normas de pensamento, as súas normas que poderíamos chamar incluso ideolóxicas, os seus valores morais a toda a sociedade. Entón, nobreza, clero e finalmente o pobo. Dentro do pobo entraban os campesiños e os mariñeiros, é dicir, aqueles que producían a riqueza, como vimos antes. Pero o pobo non tiña capacidade de ser representado, é dicir, non estamos falando de democracias, senón dun goberno dos nobres e da Igrexa sobre as masas populares, que, como decimos, viven non só gobernadas polos nobres, senón tamén polos valores ideolóxicos e morais da Igrexa. Finalmente, quedanos ese pequeno e reducido grupo, que tamén é popular, pero que é digamos, máis formado, que pode acceder á acumulación de riquezas, porque non esquezades que no pobo mariñeiro e agrícola era terriblemente difícil obter excedentes, polo tanto, ter produtos para vender e conseguir enriquecerse e ascender por esa vía socialmente. Si acontecía isto relativamente cos artesáns, que, como dixemos, se concentraban nas vilas e cidades. Entón, sociedade estamental, ríxida estrutura social, profundamente desigualitaria, na que temos a nobreza, o clero e o pobo. Trazo número 3. Aínda que falamos no apunte anterior da nobreza, temos que ter claro que durante a Idade Media se irá producindo, co paso do tempo, unha acumulación de poder nos monarcas, o que nos levará ás monarquías absolutistas posteriormente. Non é este aínda o momento, cando estamos falando da Alta Idade Media, pero
irémonos conducindo cara a isto ao longo que este avance cara a baixa Idade Media. É dicir, o momento dos primeiros textos do galego é o momento dun grande poder de nobreza. Veredes como isto influe incluso na nosa literatura e na nosa escrita. E finalmente, cara ao século XV, cando nos acheguemos máis ao final deste período, veremos como o poder se concentra nos reis, nos monarcas, cunha excepción, a Igrexa, que, como dixemos, continuará podendo exercer poder político, terá un grande poder económico e, pola vía do poder moral, do poder que denominaríamos ideolóxico neste sentido, seguirá influindo en grande medida non só na organización da sociedade, sino incluso podendo aplicar as súas normas, determinados castigos dentro dela. Trazo número 4. Falaremos agora do poder político de máis alto nivel, é dicir, no noso caso, do Reino da Galiza, que, como xa dixemos, partía do século V, daquel momento en que os suevos se independizaron do Imperio Romano, non só a nivel político, senón tamén incluso a nivel económico, permitíndose até cuñar a súa propia moeda. A moeda parece algo meramente testemunhal, o mellor, se o pensamos sin detemento, pero no fondo é o símbolo de maior representación da independencia económica e en grande medida da independencia política, porque non era o César xa o que saía nas moedas, senón que eran os reis suevos do Reino da Galiza. E este reino pervivirá de maneira totalmente independente durante 600 anos, do século V ao século XI. Posteriormente seguirá existindo durante séculos o Reino da Galiza, pero con determinadas relacións de dependencia doutros dos reinos, inicialmente do Reino Astur-Leonés e posteriormente do Reino de Castela, chegando incluso a confluir moitas das coroas peninsulares baixo o mandato do mesmo rei ou raíña. Decimos así que a partir do século XI continuará pervivindo como institución o Reino de Galiza, pero o período onde os reis galegos son totalmente independentes vai do século V a este século XI. Será tamén moi importante o século XII neste período. Por qué? Porque será en 1121 cando o Condado de Portugal se independizará como reino, separándose desta maneira do Reino de Galiza. Chegamos agora ao quinto dos nosos trazos, un quinto trazo do que xa falamos antes, porque do que se trata agora é de explicar que a Igrexa exercerá o dominio cultural e ideolóxico prácticamente absoluto durante este período. A Igrexa Católica, lóxicamente, no mundo de Occidente e, como non podería ser unha excepción, particularmente no territorio galego. Como se exerce este poder? A través de determinadas institucións, como poden ser os mosteiros, as bibliotecas, as escolas de gramática e as universidades. É dicir, é durante este período cando aparecen as primeiras universidades, as primeiras eclesiásticas e posteriormente outras universidades eclesiásticas tamén, pero que comezan a ocuparse de saberes, digamos, máis mundanos, de saberes prácticos, de saberes non teolóxicos. Entón, por esta vía, a través destas institucións, a Igrexa controla o saber durante todo o período da Idade Media. Só existen pequenas excepcións ligadas á cultura laica e cortesá, como, por exemplo, e iremoslo vendo máis adiante, a lírica galego-portuguesa, que estaba feita a través dos nobres, a través de trovadores, e que posteriormente pasaba a unha parte máis ampla da poboación, sempre poboación cortesá, lóxicamente, a través dos xograres. Neste sentido, recalcamos o feito de que a Igrexa aplicaba a súa moral. A Igrexa condenaba as disidencias e controlaba a legislación e todas e cada unha das prácticas sociais. Entre outras cosas, por qué? Porque non esquizamos que a figura do monarca se amparaba
en ser un enviado de Deus, en ser un elexido de Deus. Entón, a legitimación dun cargo non elexido, como é a monarquía, se fundamenta na moral, na doctrina e no respaldo da Igrexa. E isto permitirá á Igrexa na práctica gobernar, dominar ideolóxica, política e socialmente a toda a poboación durante o período da Idade Media. Sexto trazo, trazo triste, trazo no que temos avanzado moito ao longo dos últimos séculos, pero polo que seguimos, ou polo que temos que seguir traballando sempre, polo que seguimos traballando sempre e no que sempre nos debemos involucrar. Na Idade Media prodúcese unha grande discriminación da muller. Nas propias partidas de Alfonso X decíase que a condición de varón era superior á condición de muller e as mulleres víanse tuteladas polos varóns en todos os aspectos. Entre outros, non tiñan dereito a falar en público. Lóxicamente, non tiñan potestades, propiedades. Estou falando principalmente das mulleres do pobo. Non podían actuar como testemunha nun xuízo. E xa digo, non tiñan potestade sobre os bens materiais. Cando se establecía un matrimonio de conveniencia, eran o pai e o noivo, ou o pai e o pai do noivo, os que pactaban as condicións, e a dote que se ofrecía á muller pasaba a integrar a casa do marido. Ademais, a vida das mulleres reducíase a 3 horizontes: o convento, o matrimonio ou a total marxinación social. Do meu punto de vista, a marxinación social non debería ser un horizonte, senón unha consecuencia de non acatar as regras das que estamos falando. E chegamos así ao séptimo dos trazos cos que estamos a caracterizar a Idade Media. Trátase dunha época cunha forte xenofobia, é dicir, co odio ao diferente, ao alleo, ao exterior. Neste caso, temos que lembrar que moitos destes odios foron pervivindo durante séculos, como, por exemplo, o odio aos xudeus, que fundamentou enormes masacres e grandes barbaries durante a propia Segunda Guerra Mundial, no século pasado, no século XX. É dicir, esta historia que nace non está tan lonxe de nós. E un dos motivos da aparición destas discriminacións radica no poder totalitario que a Igrexa existía ou realizaba sobre o pensamento e sobre a moral. É dicir, a Igrexa castigaba os disidentes, polo tanto, a Igrexa castigaba os herexes e aqueles que practicaban outras religións eran acusados de herexía. Os xudeus, até seren expulsados séculos máis tarde, foron concentrándose desde inicios da Idade Media en determinadas vilas e cidades e particularmente dentro destas en determinados barrios que se chamaron xuderías. Hoxe en día, boa parte deles poden visitarse e merecen moita pena. Anímovos a facelo. Había xuderías importantes en vilas como a de Tui, en Ribadavia, en Verín ou incluso na cidade de Ourense. Pero esta discriminación, esta persecución, non se facía só cos herexes, cos diferentes, desde o punto de vista da súa procedencia ou da súa religión. A Idade Media é unha época convulsa de enfrontamentos, onde se perseguía tamén as mulleres que non aceptaban a súa condición, as prostitutas, os homosexuais ou os leprosos. É dicir, a lepra era perseguida, os leprosos eran confinados. Hoxe en día, que nos estamos vendo este vídeo porque nos encontramos en confinamento polo coronavirus, vemos que, mal que ben, nalgúns casos bastante mal, as medidas dos gobernos son distintas, é dicir, o confinamento é común e, polo menos, non se produce unha marxinación social, aínda que deberíamos reflexionar moito sobre como os gobernos tratan a súa poboación en función da súa idade, en que medida os novos, a xente nova é un recurso productivo a que hai que cuidar máis que os vellos,
que son un gasto de futuro para o Estado. Xa digo, non é o momento de entrar en todo isto, pero gustaríame que sí establezades esas analoxías. Na Idade Media, os leprosos eran considerados como xente non productiva tamén, afastados. E entón, a sociedade feudal galega, por todas estas vías das que estamos falando, pode ser caracterizada como unha sociedade profundamente convulsa, chea de conflictos, dos cristiáns contra os herexes, dos mouros e xudeus contra os cristiáns, dos sans contra os leprosos, dos nobres contra os laicos, dos nobres laicos contra o estamento eclesiástico, por moito que a nobreza laica, que o poder civil fixese descansar boa parte da súa amonestación na igrexa, é dicir, a igrexa cobraba tributos tamén, sempre existiu unha certa confrontación entre a nobreza laica e a nobreza religiosa. Caso moi claro co arcebispado de Santiago, que tiña confrontamentos cos nobres civis galegos. E finalmente, dos nobres contra os reis, porque, como dixemos, ao longo da Idade Media, a monarquía, os reinos, irán acumulando cada vez máis poder e retirándollo lóxicamente os nobres. E como comprenderendes, os nobres non vían con facilidade ou tiñan ás veces a intención de se revoltar e incluso facíano contra os reis para non perder aqueles poderes que consideraban dinásticamente propios, históricamente fundamentados. E por aquí quedamos. Iremos avanzando ao longo do tema no futuro, na historia da lingua, e iso sí, vou vos deixar aquí abaixo un link a un vídeo dunha serie que se chama Historias de Galiza. Deixo-vos este vídeo porque nel se nos conta como a organización da sociedade galega vai evoluindo ao longo de determinados séculos, pasando do poder dos nobres, ao poder dos fidalgos e finalmente ao poder dos caciques. É unha serie moi interesante esta, a de Historias de Galiza, e recomendo-vos encarecidamente que a vexades completa. Creo que son 19 capítulos, son curtiños, son todos moi interesantes, seguramente vos referencia algún outro no futuro, pero neste momento fago especialmente iso con este. Por qué? Porque nos dá a ver un pouquiño como se estrutura o poder dentro da nosa sociedade durante diferentes séculos e, ademais, colle todo o período que estudaremos de aquí ao final de curso, porque se ben se inicia coa nobreza, acabará cos caciques que detentan o poder até ben entrado o século XV, é dicir, que terá validez tamén para a época do Rexurdimento, que é a última que traballaremos nas nosas aulas. E sen máis, por favor, vede o vídeo, responded unha serie de preguntas que vos vou deixar abaixo sobre este vídeo no formulario e vémonos na próxima aula. Veña, un abrazo a todas e a todos. Chao.